situación da flota do xeito foi o tema central sobre o que xirou a xuntanza mantida pola voceira nacional do BNG con representantes da Confraría de Rianxo. Os nacionalistas propoñen que este arte quede fora das restriccións impostas pola política de reparto de cotas da sardiña, posto que se trata dunha flota artesanal e que desenvolve a súa actividade en augas interiores. Evitar, pois, efectivamente, que volvan a impoñer cotas que non teñen nada que ver coa nosa realidade, coa maneira de pescar que hai aquí, esa arte centenaria, secular, que é o que se ven defender e que se seguirá defendendo, porque, como decía antes, é sustentável, autorregúlase e non necesita que veñan impoñer unhas cotas que máis teñen que ver con outras realidades de outro tipo de barcos que non tengan nada que ver co tipo de pesca que temos aquí na ría, en Galicia en concreto, nas rías onde se practica a arte do xeito. Defenden a xestión directa da pesca nestas augas, nas que faenan ao redor de 400 embarcacións en toda Galicia. Quimos a reclamar xustamente o contrario do que está facendo neste momento o goberno galego, e que se defenda este emprego, que se defenda o dereito a vivir do mar e que reclamemos o que neste momento di a propia lei, e que esas augas interiores dependen da Xunta de Galiza e, por tanto, non ten ningún tipo de sentido que haxa restriccións, nin desde logo ten ningún tipo de sentido que se continúe con esta política de recorte de cuotas constante que está destruindo tanto emprego no noso mar. Durante a xundanza abordáronse tamén outros asuntos que afectan a flota artesanal e marisqueira, como a baixa productividade nos lombos do Ulla, a falta dun plan de recuperación. No eido da comercialización, os nacionalistas critican o escaso control na importación de produtos pesqueiros no mercado galego, favorecendo a fraude na identificación da súa procedencia e a competencia desleal.